Bueno, pois os premios Xerais, o primeiro de todos son unha porta aberta para que moita xente poda entrar neste universo das letras, para descubrir novos autores, para descubrir novas historias, tanto como lectora como escritora. Para min é quizás a referencia máis importante que hai neste mundo, neste momento en Galicia, ¿no? Sorpresas. Espero atopar algún nome novo, algún novo escritor ou escritora, sí, sobre todo eso, algunha sorpresa. Eu creo que debemos de seguir apostando polo que creemos. Os escritores galegos creemos na nosa literatura, creemos nas nosas letras e creemos nas nosas historias. O importante é que sigamos así, soñando en galego, con eso moito traballo, por suposto, porque hai que traballar, pero conseguiremos ter esas 1000 primaveiras máis para a nosa lingua e para as nosas letras.